O Consello Consultivo ve perfectamente viable a posibilidade de adscribir os terreos de Ence ao Porto de Marín. O órgano ve a medida como unha solución xurídica para que a pasteira poida continuar en Lourizán e creen que está xustificada polo impacto que tería a desaparición da factoría nos tráficos portuarios. Que tal, saudos? O presidente da Xunta entregou á ministra para a Transición Ecolóxica ese informe do Consello Consultivo nun encontro no que Teresa Ribera comprometeuse a que Ence quede en Galicia. De contado, imos coa última hora de Ence, antes titulares. A comunidade educativa do CRA de Rianxo inicia unha serie de actos reivindicativos en contra dos recortes previstos para o vindeiro curso. O 5 de novembro organizará unha concentración. O Goberno de Vilagarcía fai balance da súa xestión no Ecuador do mandato. O Executivo salienta a súa xestión da pandemia e os acordos acadados por fin co Porto da cidade. A variedade de vide Ratiño Galego xa está incluída no rexistro de variedades comerciais. Deste xeito xa se pode comercializar viño con esta etiqueta. 10 alumnos do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade dos Salnés fórmanse no sector vitivinícola. Os participantes recibiron toda a formación para as distintas áreas que compoñen unha adega. Esta mañá presentábase en Porto do Son a 10ª edición da Carreira Popular Sin Son 10K. A cita, que regresa logo da pandemia, terá lugar o 19 de decembro. Pois arrancamos as novas falando unha vez máis do futuro de Ence. O Goberno Central comprométese a que a pasteira quede en Galicia. Aseguroullo a ministra para a Transición Ecolóxica, Teresa Ribera, o presidente da Xunta. Ambos reuníronse en Madrid, na compañía tamén de Francisco Conde, o vicepresidente económico do Goberno galego. Feijóo dixo saír dese encontro coa ministra máis tranquilo, coa esperanza de que ese compromiso se vaya confirmando. O presidente galego entregoulle a Teresa Ribera ese informe do Consello Consultivo de Galicia no que se propón a adhesión dos terreos de Ence ao Porto de Marín. A tamén vicepresidenta terceira comprometeuse a estudalo dende un punto de vista xurídico. Ribera, pola súa banda, pediulle ao presidente da Xunta que colabore con Ence na procura dun emprazamento alternativo dentro de Galicia. Ademais, avanzou o compromiso do Executivo Central de apoiar económicamente ese hipotético traslado. Bueno, pois como lles estamos contando, o presidente da Xunta entregoulle á ministra ese informe do Consello Consultivo sobre a posible adscrición dos terreos de Ence ao Porto de Marín. O órgano ve esa medida como viable, como unha solución xurídica para que a pasteira poida continuar en Lourizán e creen que está xustificada polo impacto que tería a desaparición da factoría nos tráficos portuarios. No Concello de Pontevedra non se amosan sorprendidos con este pronunciamento e recordan que non é un informe vinculante. Non é vinculante, obviamente, é unha opinión de un Consello Consultivo, pero quen ten que decidir o que ten que pasar con Lourizán e con Ence en Lourizán é a Audiencia Nacional ou, en todo caso, o Supremo, non? Por lo tanto, bueno, ningunha novedade, porque sabíamos perfectamente que iba a pasar, non? Por eso pediron, non? Non pode estar en Lourizán, nin adscrito ao Porto, eso xa se discuteu hai certo tempo. En todo caso, sí que nos parece positivo que por parte do Goberno ou por parte de quen sexa se busquen alternativas reales para ubicar a Ence noutra ubicación. E dende Ence, pola súa banda, agradeceron a través dun comunicado o apoio da Xunta á posibilidade desta adscrición. Tamén o compromiso do Ministerio para a Transición Ecolóxica de analizar esta alternativa para a súa permanencia en Pontevedra. A pasteira apunta ademais que de xeito paralelo continúa adiante no proceso xurídico en defensa da legalidade da prórroga da súa concesión en Pontevedra. De feito, ten a determinación de esgotar todas as vías xurídicas. Xa presentou ante o Tribunal Supremo os recursos de casación contra as sentenzas da Audiencia Nacional sobre os procedementos iniciados polo Concello de Pontevedra e Greenpeace. Agora fará o propio no da APDR. A pasteira considera que haberá que agardar ata o vindeiro verán para coñecer se o Supremo admite ou non a trámite eses recursos. A Xunta fixa os investimentos do 2022 nas comarcas do Salnés e de Caldas en máis de 54 millóns de euros. 38 deles irán destinados ao Salnés en proxectos destacados como a planta de bioresiduos de Vilanova, o GES de Sanxenxo e o Grove ou a intermodal de Vilagarcía. Na comarca de Caldas sobresan os investimentos no chan empresarial de Pontecesures e no acondicionamento do Camiño de Santiago.
A Xunta de Galicia analizou en Vilagarcía os investimentos que levará a cabo nas comarcas do Salnés e de Caldas no vindeiro ano. Unhas partidas que deixarán en ambas zonas máis de 54 millóns de euros. No Salnés o investimento será de 38 millóns. A contía máis ampla destinarase a Vilanova de Arousa. Distribúe 17,8 millóns de euros. Aquí quero facer un matiz. Aquí está incluída pois, o que é a planta de tratamento de biorresiduos, que xa iso son 12 millóns de euros. No caso de Vilagarcía, os investimentos serán de 10 millóns de euros. Destacan temas de saneamento e depuración, creo que xa todos os coñecedes. Destaca 1,3 millóns do nodo de comunicación intermodal. Tamén a redacción do proxecto do centro de saúde. No eido educativo, pois, a ampliación do que é da Escola de Educación Infantil Vagalume. Ademais destes proxectos, tamén se investirán máis de 700.000 euros para mellorar o Hospital do Salnés, ampliando a área de esterilización. Generalmente esa área esteriliza todo o material que se usa en quirófano e a obra vai permitir ampliar a superficie e vai permitir achegala á zona dos 5 quirófanos cos que conta o centro. No resto da comarca, máis de 3 millóns de euros irán destinados a Cambados, 2 ao Grove e Sanxenxo, 1 para Ribadumia e preto de 500.000 para Illa, Meis e Meaño. Na comarca de Caldas, a inversión será de 16 millóns de euros. Nesta zona, sobresaen os investimentos no chan empresarial de Pontecesures e no condicionamento do Camiño de Santiago. Pois precisamente sobre o Centro de Saúde de Vilagarcía falou o alcalde Alberto Varela. O rexedor indicou que o Consello do Porto de Vilagarcía aprobou solicitar ao Estado a desafectación do terreo da vella Comandancia da Mariña. Unha vez se aprobe, o seguinte paso será a aprobación do Goberno de Varela da demolición do edificio. A correspondente proxecto, a correspondente licitación da demolición, por parte dos responsables do Sergas se me indicou que se está traballando xa no proxecto do Centro de Saúde, que en breve tendremos unha reunión entre técnicos de urbanismo do Concello e técnicos da Consellería para que ambas partes poidan opinar sobre como se está diseñando ese proxecto. Pois, precisamente, a construción dese novo centro de saúde, ao igual que o proxecto de abrir Vilagarcía ao mar, son dúas das promesas electorais que levará a cabo o goberno local grazas aos acordos co Porto de Vilagarcía. Estas iniciativas, xunto coas medidas levadas a cabo durante a pandemia, levan o goberno de Varela a facer un balance positivo no Ecuador do seu segundo mandato. O Partido Socialista recuperou o goberno de Vilagarcía no ano 2015. Tras un primeiro mandato gobernando en minoría, nas eleccións do 2019, o equipo de Varela acadou a maioría absoluta. No Ecuador desta segunda etapa, o Executivo vilagarcián fai un balance positivo das medidas levadas a cabo. Entre elas, destacan as iniciativas enfocadas a loitar contra a pandemia. Ter que abordar, pois, habilitar teléfonos 24 horas para atender a cidadanía cando a comunidade autónoma todavía non o tiña habilitado. Sin instruccións, facer un albergue en Fesdega, cando tampouco sabíamos, ninguén nos dixo como tiñamos que facer, e o conseguimos en tempo récord, levar medicamentos, levar alimentos a casa daquelas persoas máis vulnerables. Durante a pandemia, o goberno de Vilagarcía tamén creou os bonos Son da Casa, unha iniciativa que naceu para quedarse. Se activou un plan de promoción e recuperación económica con unha dotación de máis de 1 millón de euros, se puxeron axudas directas de máis de medio millón, se activou tamén esas campañas dos bonos Son da Casa que eu creo, sinceramente, que chegaron para quedarse. A marxe da pandemia, o goberno de Varela conseguiu acadar diferentes acordos co Porto de Vilagarcía para cumprir con dúas das súas promesas electorais, construir un novo centro médico e abrir Vilagarcía ao mar. Decíamos que Vilagarcía se tiña que abrir ao mar e que Vilagarcía tiña que conseguir un novo centro de saúde adaptada as necesidades dunha Vilagarcía actual. Ben, fruto destes acordos co Porto de Vilagarcía, na que todas as partes tivemos que ceder, fruto dese entendemento, pois se vai a conseguir que Vilagarcía teña un novo centro de saúde. Continuando coas medidas levadas a cabo no mandato anterior, o Concello de Vilagarcía tamén apostou por unha vila humanizada e sostible. Humanización de rúas, apostar por sistemas de transporte máis blandos mediante redes de ciclovías, apostar polo transporte colectivo e estender este modelo a todas as partes de Vilagarcía.
Precisamente, con este modelo de cidade continuará traballando o Executivo Socialista. A estas iniciativas hai que sumarlle a construción da futura biblioteca municipal no edificio do Casino e o respaldo aos diferentes eventos culturais que se levan a cabo na vila para desestacionalizar o turismo. Toda esta información será enviada aos vilagarciáns a través de 14.000 trípticos. En Vilagarcía quedamos aínda un intre máis porque o alcalde da cidade advirte da situación do PAC de San Roque. Alberto Varela pídelle á Xunta que tome medidas urxentes para paliar a falta de persoal e garantir a calidade asistencial. O alcalde de Vilagarcía e o titular de Sanidade atopáronse na asinatura dun convenio de colaboración entre a Consellería e a FEGAM. Xa saben que o alcalde de Vilagarcía é tamén o presidente desa Federación de Municipios e Provincias. Nese acto, o rexedor aproveitou para trasladarlle a situación extrema que están a soportar os sanitarios pola sobrecarga de traballo e tamén os pacientes que non poden recibir atención axeitada debido á carencia de médicos. A mediación do alcalde responde á petición realizada hai unhas semanas por un grupo de médicos do propio PAC de Vilagarcía. Segundo explican os profesionais, nese PAC non se cobren as baixas nin se reforza o servizo cando está de vacacións parte do persoal, o que supón que os que quedan teñan que dobrar quendas, unha circunstancia que ao ser continuada dende hai anos está desgastando gravemente os médicos. Varela pediulle a Comesaña ao conselleiro que poña os medios necesarios de forma urxente. E imos con máis asuntos. Veciños do barrio do Mariño, en Portosín, retoman de novo a súa reclamación para que se construa un paso de peóns na estrada comarcal AC550. A Xunta e o Concello comprometeranse hai un par de anos a dar resposta a esta demanda para garantir a seguridade na zona, pero dende aquela nada se sabe desa actuación. As imaxes son de agosto de 2019. Daquela mesmo decidiran sair á rúa a mobilizarse por unha reclamación que consideraban xusta. Van alá máis de 2 anos e nin a Axencia Galega de Infraestructuras nin tampouco o Concello atenderon polo de agora a súa solicitude, a pesar de comprometerse a realizala. 2 anos despois daquela volven á carga con esta reivindicación e solicitan novamente a construción dun paso de peóns regulado por semáforos para garantir así a seguridade viaria. Segundo eles, trátase dun punto de visibilidade limitada, polo que adoitan cruzar moitos dos veciños e residentes. A vía, a estrada comarcal que une Ribeira con Noia, ten ademais un tránsito moi elevado, principalmente na época estival, polo que a actuación é se cadra, segundo eles, máis necesaria. Pois quero non facer aí abaixo, aí ao lado da iglesia, onde xa hai 2 pasos de peatón. E nós non estamos contentos con iso, queremos que se faje aquí, E se non fai os semáforos, que poi un paso de peatóns ben señalizado, non hai ningún problema. Esta carretera, esta vía, que é unha vía urbana, podese poñer a 30 km por hora, ou a 40, ou se está a 50, pero da lei entra que se pode poñer a 30. Fomos ao alcalde, díxenos que nos iba a facer unha rotonda aí arriba para poder poñer o semáforo malo paso de peatóns. Pero resulta que non debe de ser verdad, porque agora queren facer o paso de peatóns ali abaixo. E nós non nos interesa que non lo hagan ali abaixo, porque temos nenos pequenos, temos que cruzar con eles, temos xente maior, e isto é unha verdadeira vergüenza, é unha verdadeira vergüenza. É o que dixo, moitas veces dixo eu, pero o cruzar aquí é un peligro moi grande, porque non está visto, comprobado, porque aquí é unha zona que está 50 metros dali de arriba, 50 metros daqui de abaixo, está propio para poñer un paso de peatóns. Os veciños temen que a obra fique paralizada a consecuencia das disputas que manteñen co Concello por este asunto. Que como fixamos unha manifestación, debeunos de coller moita rabia. Eu penso que é iso. Pero a rabia hai que deixala á parte, nós fixémola porque lle levamos moitos anos pedindo. E sempre nos di que sí, sempre nos di que sí, sempre nos di que sí, confiámonos en el, pero estamos así. Tamén se queixan dunha pequena actuación que está a cometer o Concello na zona, neste caso a renovación de Beirarrúas, que afecta tamén a un establecemento hosteleiro ali emprazado. Non deixan un sitio para carga-descarga, nin para un minusválido que temos un hotel e unha pensión, e obliganos a ter unha habitación de minusválidos, obliganos a ter un baño de minusválidos, e se ven un minusválido, ten que aparcar aquí onde estamos agora, cruzar a calle que teño detrás, e vir para o noso local, se é que quere vir, porque ao final non vai vir nadie, claro.
Dende o Concello de Porto do Son recoñecen a perigosidade da zona debido á existencia de varias curvas. O alcalde sinala que a actuación vai se realizar, aínda que nestes momentos estáse a estudar o seu emprazamento definitivo de cara a garantir unha maior seguridade viaria. De momento non lle estamos dicindo aos veciños que non, pero estamos estudiando ben, a ver onde se pode poñer, porque claro, despois veñen os veciños máis hacia a zona do norte do Mariño e queren máis cerca deles. Se o levan máis para baixo, protestan os de arriba e queren no máis arriba e outros o queren máis abaixo. É dicir, vamos a ser un pouquiño coherentes, vamos a facer as cousas ben, non vamos para intentar solucionar un problema para unha persona, perjudiquemos a moitas máis, non? Entón, nós estamos estudiando o tema e estamos, como ven eles, que estamos xa por seguridade vial facendo estas belas rúas e creo que teñen un paso ahora de peóns máis abaixo, que estamos incluso ampliando as belas rúas. Entón, eu creo que é mellor ás veces desplazarse un poquinho máis e facer un poquinho de sacrificio e non dicir, oye, pois vamos a poñer un semáforo, vamos a poñer un paso de peatóns e despois que eso sea un follón, non? Porque a prova xa temos onde está a banca, onde está a farmacia, e se temos que pasar o problema para outro lado vai ser moi complicado, non? E a comunidade educativa do CRA de Rianxo ven de iniciar unha serie de actos de protesta ante os recortes no profesorado en aulas previstos pola Consellería de Educación para o vindeiro curso. O primeiro deles terá lugar o vindeiro 5 de novembro cunha concentración na Praza do Concello. Así de enérxicos e de rotundos se mostran os nenos de infantil e primaria da Capela. Esta escola sería unha das damnificadas do CRA de Rianxo se os recortes previstos pola Consellería de Educación para o vindeiro curso van adiante. Algo que nin os profesores nin tampouco os pais están dispostos a consentir. Pelexando para que non se produzan os recortes, para que non se produzan as supresións que están bueno, a piques de darse, porque sería unha situación preocupante e o CRA en xeral estaría en peligro, non? Por iso usamos moito escola rural en peligro de extinción, o CRA está en perigo porque realmente a Consellería non está apostando por este tipo de educación, non está apostando por este tipo de centros, realmente para eles só somos un número, non lles importan as familias, non lles importan os nenos, e, bueno, a situación é a que é. Estamos totalmente en desacordo coa iniciativa da Consellería e queremos reivindicar eso, que temos unha escola que é un exemplo, que temos que todas ten as metodoloxías axeitadas, ten os ratios perfectos, ten todo o que outras escolas envexan, e collen algo que funciona ben e queren non lo quitar. Entón, aí temos que protestar e temos que facer forza para que eso non pase. Aínda que polo de agora non teñen confirmación algunha por parte da Consellería, temen que os malos augurios vayan adiante, polo que van iniciar unha serie de movilizacións. A primeira delas xa o vindeiro 5 de novembro. Estamos participando todos os xoves nos coles negros porque se están dando máis casos, non, de recortes a nivel xeral, non só no noso centro, entón todas as asociacións, AMPAs, centros educativos nos estamos manifestando un pouco, nós estamos participando con iso, estamos elaborando pancartas, estamos falando cos nenos para que se sean conscientes realmente da situación do centro e cas familias, bueno, temos programada para o día 5 de novembro unha manifestación diante do Concello, porque sí que contamos co apoio do Concello neste caso. Aínda que non todas as escolas do CRA se verían afectadas, entenden que a loita é de todos e desa unión depende o seu futuro. A Ratiño Galega aparece por fin no rexistro de variedades comerciais. Falamos desta boa noticia de contado aquí nas Novas do Día.
Aquí seguimos nas novas do día. A Deputación de Pontevedra ve absolutamente insuficiente a proposta da Xunta de crear unha subsede do GES no Grove. O Goberno provincial indica que esta sería unha decisión discriminatoria co Concello Meco. Considerana, ademais, profundamente contradictoria coa remodelación anunciada pola Xunta para converter en sedes todas as subsedes, tanto as que xa existen como as aprobadas e aínda pendentes de entrar en servizo. A proposta do Goberno galego pasaría pola creación dun subgués con tan só 6 integrantes, cando o actual Grupo Municipal do Grove de Emerxencias dispón xa de 13 componentes. A Deputación xa avanza que vai presentar unha proposta alternativa, lembrando que xa no 2017 formulara a posibilidade de integrar no GES o Servizo Municipal de Emerxencias Meco. Pola súa banda, o alcalde do Grove, que tamén partidario de crear un GES, dice conforme con esta subsede, aínda que amosa as súas dúbidas. Cree así todo e insiste que no caso do Grove habería capacidade para contar cun grupo de emerxencia supramunicipal ao completo. Nosotros desde o Grove ya llevamos 6 años con un grupo municipal, y recalco lo de municipal, de emergencias de 12 efectivos. Por eso veníamos reclamando el GES, porque entendemos que tenemos sede, tenemos efectivos y tenemos flota y material para cumplir con el GES. Aparte de otras cuestiones técnicas que siempre argumentamos, la insuficiencia de las isocronas que siempre establece la Xunta para establecer la conexión entre GES. O BNG de Ribeira ven de presentar unha serie de emendas á modificación das ordenanzas fiscais que o Goberno municipal vai levar ao vindeiro pleno. Os nacionalistas pretenden rebaixar o prezo da auga, a depuración e tamén o imposto de vehículos. Acusan o Goberno local de querer aplicar unhas taxas abusivas que recadarán preto dos 5 millóns de euros nun momento económico, segundo din, delicado. Acabamos de presentar emendas ás ordenanzas fiscais porque entendemos que o Partido Popular está facendo caixa nun momento de situación económica onde hai empresas e tamén familias que están nunha situación económica vulnerable. Dicimos que o Goberno local está facendo caixa porque prevé recadar no ano 2022 4.650.000 euros nos conceptos de auga, saneamento, depuración, lixo e sumidoiros. Son unhas taxas que consideramos abusivas e que non deberían facer caixa nun momento, como xa dixen, de situación económica precaria. Por esta razón, dende o BNG entenden que a cidadanía non debe pagar as malas decisións adoptadas polo Goberno municipal cando escolleu o actual modelo de depuración. Así, propoñen reducir un 20% a taxa de saneamento e depuración, incrementando a bonificación a colectivos vulnerables un 10%, pasando da exención do 50 ao 60% da taxa. Tamén piden establecer 2 treitos na taxa de abastecemento de auga, un xeral e outro máis baixo para fomentar que aquelas persoas que reduzan o consumo de auga poidan pagar menos. Por último, propoñen tamén a rebaixa xeral do imposto de vehículos un 2% e aumentar a bonificación para vehículos eléctricos e que se manteña tamén o prezo actual pola retirada de vehículos na vía pública, a que o Executivo local pretende subir un 23%. E seguimos en Ribeira, a pesar de que o Grupo Municipal de Suma Ribeira amosa o seu apoio a homenaxe ás víctimas da Covid previsto para mañá sábado nesa localidade, tamén amosa a súa disconformidade coa organización, polo que anunciou que non vai participar de forma institucional nela. Dende a formación entenden que a cita organizada pola Asociación de Amas de Casa, en colaboración co Concello, non parece respectar nin fomentar a desexable unión e armonía da veciñanza diversa, nin das distintas forzas sociais e políticas do municipio. Cambiamos de asunto, avanzan os traballos de reconstrución dos muros de contención no barrio de Fontesanda, en Pontevedra. As obras realizáronse con carácter de emerxencia despois de que un deses muros caera. Unha vez na zona, a técnica municipal comprobou que outro dos elementos estaba tamén en situación precaria, con risco de virse abaixo. A intervención ten un orzamento de 180.000 euros e consiste na reposición dos muros, o soterramento dos servizos eléctricos e a canalización das augas pluviais. A creación dos muros permite
permite ampliar as vías de acceso, chegando a duplicar as entradas ás vivendas que en moitos casos tiñan dificultades para manobrar cos seus vehículos. Segundo explican dende o Concello, a obra está xa moi avanzada e rematará no prazo de 15 días, se segue a acompañar o tempo. Está prevista tamén a construción dunha escaleira que permeabilizará os tránsitos interiores das vivendas, a pavimentación da vía e a colocación de barandas. Persoeiros do mundo do urbanismo continúan pasando por Pontevedra no marco das xornadas de Urtopías. Onte o relatorio estivo encabezado polo arquitecto Francisco Mangado, impulsor da Fundación Arquitectura e Sociedade, e tamén por Joan Clos, exdirector executivo de ONU Habitat. Hoxe aproveitaron para coñecer de primeira man o modelo de cidade de Pontevedra. Tras o seu paso pola conferencia de onte do ciclo Urtopías, o impulsor da Fundación Arquitectura e Sociedade, Francisco Mangado, e o exdirector executivo de ONU Habitat, Joan Clos, percorreron hoxe Pontevedra. Nos que estamos sacando adiante unha cidade da que nos sentimos orgullosos e temos dado pasos importantes como referencia a nivel de accesibilidade, de calidade de vida, de loita contra o crecemento global, etcétera, etcétera. Non queremos estancarnos e queremos conocer opinións de moita xente para que nos axuden a seguir avanzando. Esa é un pouco a idea, non? Clos destacou o papel de Urtopías para precisamente intercambiar ideas sobre o deseño das cidades. Pro exrexedor de Barcelona, Pontevedra pode estudarse como un exemplo de como deben ser as cidades do futuro tras a COVID-19. Que es un ejemplo de una apuesta muy pensada y muy radical. Permite transformar una idea básica, que es la de que el peatón es la prioridad principal, y a través de este inicio desarrollar racionalmente todas las consecuencias prácticas de esta afirmación, ¿no? Pola súa banda, Mangado sinalou como a recuperación do espazo público pode chegar a transformar unha cidade. Pontevedra es un paradigma de cómo precisamente la recuperación de ese espacio público en términos peatonales, en términos de actividad, es además un mecanismo para crear riqueza, para crear una ciudad muy activa también económicamente, ¿no? Y es una ciudad, por eso mismo, la segunda idea, muy optimista. O arquitecto asegurou que o modelo de Pontevedra está ao alcance de outras cidades e explicou que a intención da Fundación Arquitectura e Sociedade é empregalo como exemplo para transmitir á sociedade educación urbana para que demanden cidades como a pontevedresa. O sector vitivinícola galego está de noraboa. Dende o pasado 11 de outubro, a variedade de vide Ratiño Galega xa está incluída no rexistro de variedades comerciais, polo que xa se poden comercializar viños coa súa etiqueta. Así remata un proceso longo de traballo científico que comezou hai 35 anos e que dende o 93 se encabezou a Misión Biolóxica de Galicia. A Ratiño Galega é dende o pasado 11 de outubro unha variedade de vide de pleno dereito. O Boletín Oficial do Estado publicou a súa inclusión no rexistro de variedades comerciais. Hai que aportar todos os datos científicos de que se dispone e enviarlo al Ministerio de Agricultura, Pesca y Alimentación, que es donde se gestiona toda esta cuestión. Es un proceso largo que generalmente dura 4 años, pero en este caso, como encima coincidió con la pandemia, duró 6. O proceso de inscripción foi lento e conta cun traballo de décadas ás súas costas. Xa no 1986, o Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas de Galicia comezou a localizar as cepas desta variedade. No 1993, a Misión Biolóxica de Galicia tomou o relevo nesta investigación. Iniciamos unha prospección por toda Galicia localizando variedades antiguas, ejemplares centenarios de variedades antiguas, y entre ellas el ratiño. Del ratiño había ejemplares de 300 años o más que nosotros pudimos calcular. Atopáronse exemplares de cepas desta variedade en zonas concretas da provincia de Pontevedra, como o Rosal, onde se coñece como Cajarrento, ou o Salnés, baixo o nome de Branca de Cabanelas, pero a maior concentración atopouse na comarca de Pontevedra. El hecho de tener una diferente, ligada además a un territorio, que es capaz de producir vinos de calidad diferentes, eso es muy importante hoy en el difícil mercado del vino, y los consumidores buscan eso también a nivel internacional.
Hai uns anos, a adega Viña Moraima de Barro deu tamén un paso adiante para o recoñecemento desta variedade. Contactaron coa Misión Biolóxica pedindo o apoio para que fora recoñecida como tal. Eles incluso elaboraron un viño experimental, o Mausiño. Tenían solo ejemplares sueltos por esta zona que yo citaba antes y lo que hicieron fue, han hecho algún vino experimental que bueno, nosotros les hemos apoyado, reuniendo la uva que ellos podían ir juntando de las distintas cepas que encontraban por la zona. También nosotros aportamos la uva de Ratiño que teníamos aquí en nuestra colección en alguna ocasión. Para o sector vitícola, a inscrición da Ratiño galega neste rexistro de variedades comerciais supón que xa se poden comercializar viños co seu nome na etiqueta, ademais dunha mostra da enorme riqueza do mundo do viño galego. Que es una de las zonas más ricas de Europa en diversidad varietal y de España desde luego, por diversas razones, por la climatología, por la orografía que tiene, incluso por el tema del minifundio. Se conservan muchas variedades muy diferentes. E é un tesoro, tener todo eso, además. Parte do traballo da Misión Biolóxica de Galicia é recuperar, conservar e poñer en valor a riqueza vitivinícola galega. De feito, non é a primeira vez que investigan para que unha variedade autóctona se inclúa neste rexistro, como foi o caso da tinta castañal. Seguimos falando de viño. 10 alumnos do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés formáronse no sector vitivinícola. Os participantes coñeceron todos os traballos que se realizan nas distintas áreas dunha adega, dende a elaboración do viño ata as estrategias de enoturismo. O Plan Integrado de Emprego está preto de rematar e os contratos xa realizados superan o 90%. O Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés permite a 100 persoas desempregadas formarse en diferentes sectores empresariais. A súa oferta de cursos varía dende traballos tradicionais a novas tecnoloxías, un sector que mestura ambas áreas e o vitivinícola. Por iso, e por segundo ano consecutivo, a Mancomunidade, en colaboración con Condes de Albarei, celebrou o curso de elaboración de viños. E a formación, como acabamos de ver, é moi variada. Van desde a fase inicial, desde o cultivo, o tratamento das enfermedades da vid, a poda, a vendima, manual mecánica, desde a fermentación, incluso prácticas tamén e clases teóricas en laboratorio, como vedes acabamos de facer unha cata, non? O curso tivo unha duración de 60 horas. Os 10 alumnos participantes acadaron unha formación que lles permitirá traballar no sector vitivinícola. Na mesa de selección de uva tivemos vendimiadores, tivemos carretilleiros, tivemos xente medindo o grado, poderían traballar, axudarnos como adegueiros, lóxicamente, hai que seguir cunha formación, pero sí que, teñen unhas nocións básicas de como funcionar dentro dunha adega. Tamén tiveron unha parte de enoturismo, onde se explica un pouquiño en que se debe facer un pouquiño máis de hincapé a hora de facer unha visita e que teñan unha visión máis amplia de todo o que facemos e, despois cada un supoño que terá unhas prioridades e formarse un pouquiño máis nunha área ou noutra. Dende a adega destacan a atitude dos alumnos, con participantes que presentaron propostas para desenvolver proxectos en colaboración cos adegas. Fantástica, e que non se lle pode poñer ningún pero porque non sería xusto. É dicir, desde o primeiro día ata o día de hoxe, son fantásticos e xente con moitísimas ganas, non? Hai un momento estábamos escoitando os proxectos persoais que nos foron contando que teñen e, realmente xente inquieta, con moitas inquietudes, con moitas ganas de aportar e con moitas ganas de emprender, non? Que é o que precisa a sociedade hoxe en día. O Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés está preto de chegar ao seu final e de novo pode bater o seu récord, xa que a falta de 3 semanas os contratos acadados superan o 91%. A Deputación de Pontevedra recupera 1000 fotografías de arquivo dos anos 50. Pertencen a actos relacionados coa xefatura provincial do movemento. Todas as imaxes foron xa digitalizadas. Son case, como dicía, 1000 imaxes de actos moi diversos de prácticamente a totalidade dos concellos da provincia nos anos 50. Inauguracións nos que se ven falanxistas cos brazos en alto, adoutrinamentos e simboloxías franquistas, que estaban guardadas en dúcias de caixas, sen identificar, e que agora, gracias a este traballo, están digitalizadas e catalogadas, e postas a disposición das persoas investigadoras da memoria a través do noso recentemente inaugurado, podemos decir, vai ao principio deste mandato, buscador Atopo.
Ademais de moitas imaxes da cidade de Pontevedra, salienta un cento de instantáneas feitas en Vilagarcía, en especial un acto da Falanxe no que participou José Antonio Primo de Rivera. A deputada celebrou a posta a disposición destes fondos documentais para a cidadanía, unha prioridade dixo para as asociacións a prol da memoria histórica que levan décadas reclamando a posta a disposición do público deste tipo de documentación. María Ortega explicou tamén que coa digitalización destes fondos pódese poñer cara ás persoas que formaron parte da ditadura. Todas as imaxes pódense consultar no buscador digital Atopo. E agora deportes, esta mañá presentábase en Porto do Son unha nova edición e xa van 10 da carreira popular Sinson 10K. A cita que regresa logo da pandemia vai ter lugar o 19 de decembro. Esta mesma noite abríanse as inscricións da Sinson 10K. A proba que este ano chega a súa 10ª edición foi presentada esta mañá. A cita terá lugar o 19 de decembro, unha data que de seguro estará marcada en vermello para moitos corredores que ansiaban poder volver a competir con certa normalidade despois de máis dun ano de pandemia. Dende esta noite termina o estado de alarma sanitaria na nosa comunidade, o que nos vai a dar un respiro para poder organizar a carreira dunha maneira máis fácil e sostible, pero ainda así é moito máis complicado que anos anteriores polo feito que sabemos que o COVID está aí e vamos a ter que seguir tomando medidas para evitar estes contagios que ninguén quere e non queremos dar un paso atrás na recuperación. Empezamos con aquela carreira de casi ainda non 500 inscritos, pouco a pouco, con moi poucos medios, daquela maneira empezamos con moita ilusión, e agora vemos que é unha carreira pois xa consagrada, unha carreira grande, con xa unha carreira moi apetecible para todo tipo de corredores, que tamén é unha das señas de identidade desta carreira, non? Este ano, ademais, a carreira virá cargada con grandes novidades. Este ano, como novidade, xa que é o 10º aniversario, pareceu-nos boa idea que a previa carreira Sinson, que a carreira dos pequenos, se faga na vila de Portosín. Sinson darlle un pouquiño de notoriedade tamén á vila veciña. Tanto a carreira dos pequenos como a feira do corredor terá a cabo o día 18 en Portosín. Contando co montaxe que nos vai a facer ese día para aí, que vai a quedar super espectacular a carreira dos nenos, sobre todo as últimas categorías que van a ser nocturnas. Entón, eso non deixa de ser unha novedade, darlle un plus a carreira de nenos. Estamos traballando tamén en facer unha carreira inclusiva paralela a de nenos. Dende a organización quixeron agradecer tamén o apoio e colaboración de numerosas empresas, xa que sen a súa axuda sería casi imposible poder organizar unha proba desta magnitude. E para facer esta carreira temos que participar todos, non só é o Concello de Porto do Son, é o Concello de Porto do Son, os patrocinadores, a xente mesma, a Protección Civil, a Policía Local, a Guardia Civil, a xente que sabe que ese día non vai a querer salir á vía que vai a estar cortada, todos participan. As inscricións poderán realizarse a través de M-Sports ou na propia web oficial da carreira, www.sinson10k.com. Rematamos, señores, a actualidade segue en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, no Facebook, no Twitter e na nosa canle de YouTube. Pasen boa fin de semana. Adeus.